Navegando en internet hoxe atopei unhas pedras que me chamaron a atención. Estou arriba deste penedo e, bueno, a pedra está en xeve e chamou a atención unhas fotos delas e máis algo que se fala dela, que era un lugar donde dende sempre se xuntaban os nenos se reunían os nenos. As pedras chamanse do Becerral, é curioso, en Galicia pois temos a costumbre, estes penedos singulares, poñerlle nomes. Chamoume a atención, bueno, pois que este fora un lugar de reunión. Vou dar unha volta, a ver se aprecia. Eu non sei se aprecia, isto está cheo de coviñas na parte superior, non? Si, parecen unha obra natural, pero neste conxunto de penedos, que son tres de tamaño considerable, bueno, e pois hai uns máis pequeniños ao redor, xa veredes nun deles aparecen unhas cacelotiñas, creo que aí, non sei se verá, o sol non cadra moi ben, o que tamén pode ser que dende noutros tempos fora un lugar dedicado a algún culto, algún tipo de ritual. Non o sei, nin tampouco encontrei nada por escrito, pero si me chamaron a atención as pedras. Son un tamaño considerable, eu teño aquí, pois subir uns 3 metros por aquí, a ver como baixo, sin romperme as narices, nin a cámara, claro. A ver, oi. Bueno, se caigo non vou rir, tampouco... Aí va, xa estou baixando. Fa milagros os pantalóns vaqueros, porque senón o cu quedaría feito unha pena, escarapelado. Bueno, entón chamou a atención a pedra, o lugar que, como dicía, chamanlle as pedras do Becerral, e dixe, eu vou ir a facer alá unhas fotos para compartilas cos meus amigos e amigas, a ver se desde aquí oi, que acabo de ver, aí temos un lagarto enorme entre as rochas, mira, que preciosidade. Eu coa má ocupada co pau de xelfi, a ver se desde aquí se pode ver estes penedos, que son colosales, están nun sitio que dá a zona fértil, e os tendes. Oi, fai un solo xe, cuidadito, de categoría. A xente normal creo que está na playa, e os que non somos tan normales andamos polos penedos. Aí o tendes. Curioso, a formación. Curioso. Bueno, claro. Outra cousa que agora xa apenas quedan nenos, entón xa poucos se reunirán aquí. Sigo vendo ali o lagarto. Vou intentar facerlle unha foto, e se comparto con vos. Un lagarto grande como unha centella, debe ter uns 20 e tantos centímetros. Eu non sei se chegaría a ver desde aquí, a ver, se o mellor o tipo se presta. Xa marchou non, alá o teño metido no penedo, non lle gustou a pinta que teño. Bueno, pedra do Becerral, en xeve. Logo compartirei vos xa unhas fotos e tal, e veremos o que averiguamos do sitio, vale? E nada, por certo, hoxe escribíame unha persona e dicíame que bueno, pois que lle resultaban interesantes as cousas que compartía na rede, non? E bueno, sempre é de agradecer cando unha persona te valora, pois, dicir tal. Mariluz, esta era a rapaza que me decía sempre por aí facendo cousas, e sobre todo cando vende unha persona que é artista, porque esta persona é unha cantadeira famosa, está nun grupo de música folk importante, non? Entón, gracias polo comentario a ela, acórdome agora porque o acabo de ler prácticamente
neste momento aí mentre chegaba ao sitio. E espero que este tamén sea un sitio curioso, e aí queda, e eu saquei unhas fotos da parte de arriba onde se ven esas coviñas e demais, e espero que disfrutedes delas, alo menos tanto como estou disfrutando eu. Moi boas tardes, e veña, gracias por acompañarme e unha aperta a todos.